Sen que sirva de precedente, polo tanto, coincido co presidente en que Galiza necesita un concerto económico co Estado que posibilite o autogoberno. Espero que os nacionalistas españoles, sensibles á perda de autonomía do Estado ante a Unión Europea, sexan tamén sensibles á necesidade de autonomía fiscal para Galiza. Porque, igual que ocurre co Estado, non se pode gobernar un país, non se pode decidir cales son as políticas a aplicar un país, non se pode apostar polos sectores productivos dun país se non se ten esa autonomía financiera e fiscal que lle permita decidir como se empregan os orzamentos e como se reparten e se invisten. Polo tanto, eu espero que en esa sensibilidade que ahora entendo que teñen con respecto á necesidade de autogoverno e de soberanía dos povos, voten a favor da soberanía galega e voten a favor deste concerto económico. Nada máis, moitas grazas.